trabalhar e não emigrar. Os datos confirman que a precariedade e os baixos salarios, pola combinación perversa, en primeiro lugar, dunha reforma laboral estende a pobreza. Os datos xa de 2 anos, hai un incremento exagerado da contratación a tempo parcial e fixo discontinuo, hai un cambio nas estadísticas, o que antes eran traballadores temporais, hoxe son traballadores e traballadores fixos discontinuos, pero a precariedade avanza enormemente. E neste contexto, súmaselle a carestía da vida, que ven golpear precisamente unha política laboral contraria a que se tiveran restituído dereitos aos traballadores e as traballadoras e que se crearan novos dereitos. Vemos tamén no escenario que no cumprimento do plan de axuste para acceder aos fondos europeos se poñen enriba da mesa medidas de reforma que entendemos van a significar recortes no sistema público de pensións, como estamos vendo na aplicación do plan de empleo de pensións na negociación colectiva, ou de como se pretende non dar solución á millora na xubilación parcial, porque se anuncian recortes importantes no acceso á xubilación parcial tan necesaria para xubilizar plantillas, crear emprego e dignificar o acceso á xubilación, como tampouco estamos vendo que haxa solución, sino máis ben oscurantismo nesa mesa do diálogo social do goberno e de UGT e de comisións. Acaba de tomar posesión un goberno galego donde nós, desde un primeiro momento, xa advertimos da necesidade de ter a loita e a mobilización como resposta para impedir que esta maioría absoluta se convirta nunha apisonadora de máis políticas de imposición antisociais, de recorte de servicios públicos, e a que non se adopten políticas económicas e industriais que garantan un desenvolvemento económico galego que xere industria, xere emprego e xere a posibilidade de poder vivir e traballar dignamente no noso país.